Cando me dis valiente, digo, é que isto non é cuestión de ser valiente, para min, para outro ao mellor, pois sí. Normalmente os de abaixo, bueno, hai días que se retrasan un pouco máis que outros. Son despreocupados, faltos de ansia. Tedes tabaco de liaos. E liaos tamén, pitillos liaos. Como miña nai nos acordou de comprar o tabaco de liar, pois agora estamos sin tabaco. Hola, me acabo de lavar la cabeza y no me doy desenredado del pelo. Esto es una mierda y no lo puedo desenredar, así que... No sé, o me traéis crema suavizante o me voy a tener que cortar el pelo. Porque mira, esto no lo puedo desenredar. Y bueno, nada más, era solo para que vierais lo que tengo que pasar cada vez que me lavo la cabeza. Como descubriu Sonia, hai 100 anos non había xampú. A hixiene íntima era moi escasa e non se lle daba importancia a estar ben aseado. Para os concursantes de 1906, algo tan sinxelo como darse un baño pode resultar moi complicado. Teñen que quentar auga nas lareiras e axudarse uns aos outros. Que se lava, Alicia ou Mani? Alicia, venga, Alicia. Claro, é que cando ves un mundo normal e te metes aquí a hixiene, bótale menos, claro. Nos bañamos un día dous, e outro día outros dous, e así vamos alternando día sí, día non. Vou buscar unha toalla. O baño bañarse é bastante divertido, porque ti meteste no bañera aquela así todo encollido, vai a nena toda contenta por atrás, colle auga, bótase toda, jajajaja. Bañas ela, bañanos a nós, bueno, fai. Non, ainda non hai moita queixa. Os Peña non teñen problemas coa maneira de asearse de 1906. Pero os González atopan algún inconveniente. Bueno, eso pasoulle a Sonia Víctor e miña nai, que di que lle se empeza a caer o pelo e non sei que. A min co sabrón non tuve problema ningún, pero Sonia sí, Sonia que ainda foi a cámara de diario e díxome que casi choraba, porque eu cando a vin tiña o pelo todo revolto, que non estiraba e non o daba estirado. Aínda que non puido desenredar o pelo, Sonia parece máis calmada. Co peine, desenredo normal. Bueno, cóstame bastante, pero pouco a pouco vou desenredando. O que pasa é que me cae moito o pelo, últimamente. A ver, veña. Os González bañan a Marcos, pero están preocupados por ter que usar xabón caseiro de 1906, que non se parecía en nada aos actuais xabóns dermoprotectores. Ficas como unha cabra. Claro, o sabrón sadate, o mellor fica o corpo, aínda que te laves ben, porque é outra clase de sabrón, a tua piel non está acostumbrada. Como levamos? Pois aguantando, a ver se non quedamos pelados. Arriba a cabeza. Ahora, para atrás. Por que queremos ducha tendo un barreño como este? Bañarse na horta en tinas de madeira presenta certos problemas de intimidade, pero algunha concursante está a sacarlle un bo proveito. Joder, de puta madre. Nas casas de 1906 tamén se pasan malos momentos. Margarita está esgotada e o seu carácter reséntese. Non sei, eu tampouco sei como vou reaccionar, pero eu síntome mal. Síntome mal, falta-me alegría de que eu son de outra maneira. Os fillos danse conta, porque xa se deron onte, xa mo dixeron mesmo na cara que estaba mal, que tiña mala cara, que non sei que. É todo un conxunto de cousas.
Miña nai ten que estar a todo, ten que estar a facernos a comida, limpar a casa, tamén para traballar, a facer as comidas aos animais e todo. Pois para facer de comer tens que ir por un caldeiro de auga para lavar a pota, outro tal para botarlle auga dentro. É un proceso moi largo, que é unha cousa que no ano en que vivimos verdadeiro, pues, que che pode levar 5 segundos ou 5 minutos como moito. E aquí, pois, pode levar media hora ou máis. As nais son as que máis traballo teñen. E así era tamén en 1906 cando as mulleres asumían a maioría dos labores. Para Margarita, o cuidado do seu fillo Marcos é a súa principal preocupación. Onde vai Marcos, Sonia? Non sei. Marcos! Pois non está, hai que ir buscalo. Despois, se un crío aquí complícache a forma de traballo porque tens que estar moi pendiente del, o sea, pendiente de que te reclama. E aunque non te reclama, tampouco vas tirar por aí como se fora un gato máis. Entonces, mami, quero beber, mami, teño fame, mami, caín. Pois o tempo que perdo con ela aproveitaría pois, ou traballando ou descansando, simplemente. Iso aliviache moito. Os nenos das dúas familias son os que máis gozan da experiencia. Para eles, estar rodeados de animais é o máis divertido de 1906. Marcos, bueno, para mí Marcos, como decíades vos que iba a disfrutar moito, pois estado disfrutando moito con todos os animales, todo o día xogando con eles, dándolle de comer, xa lle ten nombres e todo. Ten aí un galo que chamalle Rafa, bueno, está contentísimo. Home, que Lisette está ben. Axudalle a miña nai, a mellor vai buscar os ovos das galiñas, ou botelle de comer. Algo vai. Algo vai facendo. Ponémonos aquí, vai recoller auras de dentro. Bueno, a nena dedicámoslle todo o tempo cando non ela non lo pide. Aunque a veces decimos, non sei se tenemos un pouco a nena abandonada. Non se cuenta. Carlos Peña construiu unha televisión de madeira para entreter a Lisette. Farto. Cambia comando. Cambiando. Tempo. Ahora cambia outra vez. Chas. Televisión de Galicia e Televisión de Galicia Internacional. Sí, Dúas. Lisette non sei ben, Lisette anda por aí con el, xogando cos xoguetes que lle imos facendo e tal, vanse divertindo, aínda lle dan de comer as galiñas. Marcos xa botou a Kika e Lisette, os dous xuntiños, botaron-na pa dentro, xa lle enseñamos a botar a Kika pa dentro cos pitiños e, bueno, hai moitos rapaces da súa edad que non creo que o sepan facer, O sea, estánse volvendo uns auténticos campesinos junior. Dentro de pouco xa levan a vaca os dous. Sí que estás aí. No, porque non me ves. Sí. Pero que haces? Jardan semillas, jardan pelos. As semillas aproveitas que nos podes plantar. Jardan espiñas. Hoxe as familias teñen que cardar a lá que se rapou a semana anterior. É unha tarefa para as mulleres, pero os Peña póñense a traballar todos xuntos, mulleres e homes. Se me din, fai 2 meses que iba a estar facendo isto, non yo creo nin a tiros. Se me din a min fai 2 meses que vos iba a estar vendo facer eso. Sufres por vernos facer isto. Sí, porque eu non podo facer nada. Carlos. Os homes González tamén se xuntan, pero para botar unha cesta. Pois a mí non me tocou porque eu, como Marcos non dorme a siesta, pois tuve que estar entretendo nel. Turnaremosnos, un día entreterán un e outro día outro, pero non poden descansar moito. Tremo eu. Margarita e a súa filla dispóñense a cardar a lá sen axuda dos homes. Sonia vai aprender a facer unha almofada. É que poderás facer un apaño con esa lá. Valo estirando todo, senteste aquí á sombra.
Toda a tarde. ¿No queréis que ponga más? Toda a tarde. Toda a tarde é parte de mañá. Que non sei Que va, en toda a tarde. que va. Sonia ármase de paciencia e empeza a traballar. Margarita ocúpase do resto das tarefas domésticas. Agora se ven por dentro que te dou algo. Ela soa. Estou cansada tamén porque vedesme traballar a min porque, claro, os meus fillos non naceron na aldea. José tuvo moi pouco tempo. Entonces eu, digamos que de principio, son a que ten que decir pois, como ten que comer a vaca, como hai que cuidar o outro animal, como se fa isto. Entonces aí é donde o pillan. Dille a Sonia que apure, anda, que me arden as pinas. Sonia! E hai que traer leña para dentro cando teñades un momento. Margarita cánsase, non está habituada tamén, e a veces tamén se agobia porque son moitas cousas. Os rapaces son un xeito de ser que non poñen nada no seu sitio. Agora mándoche facer aquelo a ver se o faxe, que non che hai que xa que decir 20 veces. E iso agota. A Margarita, claro, ya calquera. Porque ves que ao final moitas cousas tens que andar facendo as ti, pero bueno, sin ter por qué. Alicia Peña bótalle unha man a Sonia a cardar alá. É moito traballo e non lles viría mal algo de axuda. Víctor, aburreste moito. Por? Por se nos queres axudar. Home, por axudábamos, pero... Ese é traballo de mulleres. Nos ves, nós estamos encargados de remangarnos e tomalo sol. Eu vou me tirar aí o pilón en calzoncillo. Sí, conmigo. Ves? Ves como aquí unímonos todos? Miñón. Que sí. Mentres Víctor se relaxa, Margarita segue a ocuparse de todo ela soa e empeza a acusar o cansazo. Sara! Estou segura de mí misma de que podo cos animales, que podo co campo, que podo organizar, que podo cas carencias todas que temos, que son moitísimas. Pero, se aínda todo eso, se non podo fumar un cigarro, cada vez vou estar peor. Eu non me vou a poñer a berrarvos na cámara, nin a facer tonterías, porque non é o meu carácter, pero vaime comer por dentro. Eu quero que lle des tabaco a miña nai. Unha cajetilla polo menos ao día pa ela. Que a beso mal. E non a quero ver así. Facede como podades. O sea, non sei. Pero eu creo que lle teríades que dar tabaco. Porque beso mal. Xa onte xa había mal, que non... a coña é que lle impide desempeñar as tareas e todo con tranquilidade, sabes? Se non levas 20 anos, e pa quen fume levas 20 anos ou máis fumando, e que che digan que tens que fumar esta merda, entendes? Non é normal. Eu, por un lado, non me gusta que pasen a ansiedade de fumar os outros membros que fuman. Pero tamén me gusta que aprendan a non fumar tanto, porque é que non se controlan moito. Margarita ainda algo, pero os outros dous, sobre todo Víctor, dalle pa diante, pa diante, pa diante, pa diante, que todo canto pode. As duras condicións de vida de 1906 pasan factura e os González póñense en pé de guerra contra o programa. Pois nós aínda, ao mellor, pois se temos que fumar un de negro, fumámolo, pero é que o do tabaco, eu creo que xa tiñan que poñer remedio dunha vez, porque unha cousa é fumalo diante das cámaras, pero fora das cámaras eu creo que deberían ternos moitas cousas que nos fan falta para a nosa higiene, por exemplo, o champú, que se me está caendo un pouco de pelo xa, e a mí nunca me cae un pelo. Entonces teño que lle botar o sabrón ese de lagarto ao pelo, sabes? E non, como que non me gusta nada, sabes? O sabrón da pel pa o pelo, pois como que din que non, verdad? Ainda que o programa lles advertiu de que a experiencia sería difícil, pros González é máis do que esperaban. Hai cousas como o champú, pois se non as había en 1900 e me empeza a caer o pelo, pois eu creo que me faría falta champú, aínda que, ou que fago, que deixo que me cae o pelo. Antes de meternos aquí nesta casa, para que non fora tanta sorpresa para ser como debidos, había que, xa en primeiro lugar, ou ben nunha folla explicarche, mira, vas ter que cajar nunha bacenilla, non te vas poder asear e aos 5 minutos vas estar chea de merda. E a casa está chea de merda que non hai por onde coller arañas e todo. Non, non deixa, agora estou no meu punto, na miña salsa. Entendes? E non teño por que calar. Entonces, eu xa sabía que non iba a vir aquí a tumbarme nunha hamaca, nin a tomar o sol.
Pero sabía que iba a ter que musir, que iba a ter que sachar, e moitas outras cousas, pero noutras condicións. Pero aquí non é así, porque aquí é desde as 7 da mañán a 1. Porque mentras gravamos. E cando non gravamos temos que atender outras cousas. E desde que marcha a gravación temos moitas cousas. Se queremos lavarnos, se non queremos ir como a porcos. E co chisme do candil que temos, non alumía. Ten que andar pedindo a nadie. Sola. Hasta que encontrei este home sola. Porque son separadas. E arranquei con eles que me collían debaixo dun cesto. E con isto non estou cabreada. Vou tirar para diante. Sacade onde vos dé a gana. E ainda por enriba, e non creades que é o tabaco, que o tabaco xa é outro tema. É o que hai, e ben o sabedes. Hola, aquí Crónicas de 1906, Contos na lareira. 10º día, antepenúltima hora. Non sei que lle contastes cando foi o casting, pero a mí me contastedes que viña para vivir na realidad de 1906. Para vivir como se vivía en 1906, con todas as consecuencias de 1906. Sempre están protestando, protestan por todo, que si traballo, que si non sei que. Hai un gato branco e negro que anda rondando nos cuellos e preocúpame, señores, pois o cortello está podre e do 906 e 1000 anos a maiores. Teño unha cara diante das cámaras de ui, que buena eres, ai, que buena idea, tá? Teño outra cara entre eles que andan casi capaos cando non están as cámaras. Tan pronto marchan as cámaras, pum, se poñen ali fora a bartola, deitado perna sobre perna. Cando o gatiño chegue, ben seguro que ha de vir, estarei para darlle amores. E teñen outra cara cando che veñen a pedir algo. Ui, ainda teñen máis caras. Teñen outra cara cando che veñen a pedir algo, e teñen outra cara que é moi dura, cando están seguido protestando. Ai, que susto ha de levar, cantos paus que lle hei de dar. 900 e máis 6 e outros 1000 máis a maiores. Muchas gracias. Aquí estou para contarvos que hoxe foi un día moi relajado, moi agradable. Atendemos os animales como lle corresponde, fixen a comida e, bueno, agora vou ir pa cama, pero só hai un pequeniño problema. Esta truja que me fixeron os meus fillos, que lle pedín, que eu non sei facela, está algo así como húmeda, non tira ben, non me acaba de convencer. Polo resto, estupendo, estou adaptada a todo e máis. O problemiña é a truja, na máis, que non tira. Bueno, hasta mañán, vou a ver se a seco un pouquiño ali na cociña. Chao. A mañá seguinte, as dúas familias comezan o día con bo humor e música. Sorprendentemente, compórtanse como se nada tivese pasado. Saindo pola mañana, botar agua cortiña, me encontrei un porco teixo bailando con 3 galiñas. E si o virades, esto foi verdad, outras fachangadas oídes contar, que en esta vida hai que andar cos ollos e mirar cos pés. Dos carnavales de Calo de fai moitos anos. Bueno, fai moitos anos do 2006. Do 1906 ainda non veu.
Estimada familia Peñares, hoxe será un día diferente nas casas de 1906. O programa comunícalles aos concursantes que se queren comer carne fresca poden matar unha galiña. En 1906 a carne de ave reservábase para os días de festa, pero as familias poderánse permitir ese luxo. A única condición é que as rapazas terán que desplumalas e destripalas. A Alicia non lle gusta nada a idea. Cajo na nación que borbotón. Esplumalas sí, pero sacas das vísceras non sei. Serán capaces. Pode ser botar unha man, non? Como se suele decir, é de tripas corazón. De tripas corazón. A noticia de que unha galiña vai ser executada tampouco lle alegra a Marcos. Teme pola vida de Rafa, o seu galo favorito. Ya, y dice Manti, le echamos mucha comida para después comernos a Rafa, no. No, non lle fagas caso, Martín. No, a Rafa non o comemos. Non imos comer a Rafa. Os hermanitos de Rafa son. No. Vale, pois non nos comemos. Non lle fagas caso, que non comemos a Rafa nin o Mira, os se eso irmáns. sentades vos as dúas no banco, estades vos. Os Peña están decididos a matar unha galiña para cear. Pero os González non o queren facer. Aguacil, lea os cargos. Eu non quero matar animais. Punto. É o único que hai. Víctor, que na Rapa das Bestas nos dixera que quería matar un polo, agora botas atrás. Porque eles maten unha non imos ir nós a matar unha así, porque se non nos fai falta, sabes? Eu que sei, podíamolo facer por facer, pero facelo pa nada creo que é tontería. Venga, corto eu, se queres. Non é mellor levar a nena para dentro? Vaite para ali, que vamos a matar a galiña. E que son aqueles dous? Aqueles dous que están alá agachados. E a nena tamén ve matar o porco, cuidado, de aí, Juan, ve matar o porco. Isto é real, como a vida miña. Bo, que vai, sí, é que eu, claro, eu cortaba por aquí xusto para que fora correndo así coa cabeza. Pero, boa, non sei como lle deixan ver a Alicia, pero... Vamos, Alicia, no te revuelvas. Eliseda allí vendo, ai, Dios mío. A mí non me... Eu a Marcos non lle deixaría verlo. Ai, niñita. É que tan pronto lle cortes, Eso que se move así cos nervios, co nervio. A mí contáronme que se as soltas, cortas, yo collo soltas, escapa correndo. Sí, pero ese é moi... Ese é moi salvaje. Ese é moi salvaje. Nos a matamos simplemente porque nos comía os ovos. Entonces, todos os ovos que pillaba comíos. Ou non ter ovos, ou comer a jaliña. E decidímonos comer a jaliña. Sonia! A Alicia Peña e Sonia González tócalles limpar a galiña, pero dalles noxo desplumar e destripar o animal. Curiosamente, a Lisette parecelle divertido. Pero déxate ela, Sara. Que sale de aí? Xa está. Non é tanta cosa. Que me toma. Aquí. Non é mellor puñela así. A changuleala hasta que se caen as tripas. Aí non me colla, man. A ver como é. Venga, tira. Está planito. Bueno, cando metemos outra sacas deste, vale? Vale? Son pequena, Ai, eres pequena. pero pode ver igual. E eres chico os pés. Hoxe vamos a sacar as vacas co carro
Espera, se quita para fora e leva máis atrás. No, pero pon así, porque dalle do outro lado, quere que se faja como quere el, non? Aquí. Pero eu, cos meus 2 collonciños que teño, dixen, levo ese. Non sei teoría, pero un pouco a práctica.